Dende a Xunta puxéronse en marcha diversas actuacións para garantir o cumprimento destas medidas de seguridade. Xa a principios do mes de xuño, Tenemos a palabra a Emilio en representación de... Presidente, responsabilidades de la administración galega. No, mire, sempre que... Creo que dende o principio fomos dando conta de todo o que se estaba facendo en canto a organización electoral, cunha primeira premisa fundamental que era garantir a seguridade sanitaria. Por lo tanto, saben vostedes que elaboramos un protocolo que foi evaluado e mesmo fixera algunha pequena corrección o Comité Clínico que asesora a Xunta de Galicia e que unha vez que quedou definitivamente redactado, que fixemos darlo a coñecer, pois tanto as diferentes candidaturas que se presentaban, por suposto os medios de comunicación, e a todos aqueles que tiñan que ver coa logística destas eleccións, que insisto era moi complexa, porque o persoal, toda a intendencia que normalmente é necesaria e que moita nunhas eleccións autonómicas en Galicia, pois hubo que engadir todo esas persoas que revisaron os colexios ata un mínimo de 2 veces, que fixeron algún cambio, non moitos, a verdade,